Bueno, bons días. Empezamos rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Consellería de Educación, importante acordo no senso de seguir avanzando na colaboración coas universidades para a construción ou rehabilitación das infraestructuras que se necesitan. Un dos edificios máis demandados pola comunidade educativa, sen dúbida, é un novo edificio para a Facultade de Farmacia en Santiago de Compostela, para acabar coa situación actual onde os alumnos teñen que estar repartíndose o tempo para poder asistir a clase entre outras facultades. Situación provisoria que tiña que rematar, e a maneira de rematarlo é construindo un novo edificio, unha facultade moderna e adaptada ás necesidades do ensino en xeral e das materias que se imparten no grado de farmacia. Por lo tanto, ven vostedes que hai unha propósito da Universidade de Santiago de Compostela de construir a chamada Cidade da Saúde, no campus compostelán. Este novo edificio formaría parte desa Cidade da Saúde, xunto a unha nova facultade de enfermaría e tamén un centro de investigación sanitario. Pois ben, para poder cumprir este objetivo, o seu Consello da Xunta de Galicia acordou insertar 12 millóns de euros á Universidade de Santiago, 12 millóns ata o ano 2026, para construir a nova Facultade de Farmacia no campus universitario en Santiago de Compostela. Estes 12 millóns de euros estarían dentro do plan de infraestructuras que a Xunta de Galicia adica para que as universidades poidan construir estes novos edificios ou, como decía, rehabilitar os actuais, pero como o proxecto de construción vai máis alá, ten un montante de 24,5 millóns de euros, ademais destes 12 millóns de euros de inserción directa, o que vai facer a Xunta de Galicia, continuando con este apoio económico, é permitir que a Universidade de Santiago de Compostela poida renegociar coas entidades bancarias o aprazamento do pago da débeda que ten a Universidade de Santiago coas entidades bancarias por valor de 10 millóns de euros. Por lo tanto, estaríamos falando de 12 millóns de inserción directa da Xunta de Galicia para a construción, permitir, ten que autorizar a Xunta de Galicia a renegociación da débeda bancaria e, polo tanto, habería 22 millóns de euros e o resto do financiamento sería con fondos propios da Universidade de Santiago de Compostela. A previsión é comenzar as obras no ano que ven e que estean rematadas no ano 2027. Outro acordo en materia de educación é o visto bo que lle deu ao seu Consello da Xunta de Galicia dentro da estrategia e dentro da iniciativa e da medida cumplida de permitir que as matrículas universitarias en Galicia, nas tres universidades públicas, sexan de balde. Xa, como saben, está moi avanzado o proceso de matrícula dos estudiantes e, polo tanto, non están pagando a matrícula e iso supoñía un déficit de tesorería das universidades. Había un prazo pactado con elas para aboarlles estas cantidades, pero que decidimos no Consello da Xunta de Galicia de hoxe foi adiantar estes pagos, adiantar estas compensacións. É de xeito que analizamos hoxe un informe onde queda acreditado que hai 9.659 alumnos e alumnas universitarios e 647 alumnos de ensinanzas artísticas superiores que xa se matricularon nas tres universidades galegas e, polo tanto, o que acordamos foi a compensación polos cartos que deixaron de ingresar por estes alumnos ás tres universidades galegas. 5,6 millóns de euros foi o que hoxe acordamos insertar xa de modo inmediato ás universidades para compensar o non pago polas familias dos gastos de matrícula. En concreto, serían 2,2 para a Universidade de Santiago, 1,7 para a Universidade de Coruña e 1,6 para a Universidade de Vigo. Xa digo que serían 9.659 alumnos universitarios de facultades e 647 de ensinanzas artísticas superiores. A previsión, porque non está pechado o proceso completo de matrícula, é que este número chegue ao redor dos 20.000. Polo tanto,
faremos tamén as previsións para que inmediatamente, cando se peche, definitivamente se saiba o número de alumnos matriculados sin abonar as tasas, facerlle ás universidades o ingreso do resto da compensación correspondiente, pero os acordamos estes 5,6 millóns de euros, incluso, xa digo, antes do prazo pactado coas universidades para facerlles este ingreso. 2 meses antes, concretamente, do previsto, do pactado inicialmente coas universidades. Tamén, seguindo con educación, hoxe acordamos destinar 2 millóns de euros a crear unha rede de centros educativos de referencia en materias que teñan que ver coa inclusión ou coa innovación pedagóxica. Cal é o obxectivo? Pois identificar unha serie de centros que desenvolvan proxectos educativos que sirvan de exemplo, de referencia, de boas prácticas e que poidan tamén despois ser, tomando como modelo estes centros, replicados ou aplicados en outros centros. Como imos facer isto? Pois estes 2 millóns de euros van servir para darlle unha asignación a estes centros para que poidan, estes centros que queren ser centros de referencia para que poidan desenvolver o seu proxecto e despois, como decía, ser aplicado por outros centros que os imiten ou queran facer o mesmo que están facendo deles. Vamos facer unha convocatoria para que calquer centro de Galicia que desese ter un proxecto que se esa referencia se poida presentar a esta convocatoria e despois seleccionar os que consideramos millores. Con que teñen que ver estes proxectos? En que queremos buscar centros de referencia? Pois en materia de igualdade, centros que teñan un proxecto que promova medidas de igualdade no ensino, igualdade de oportunidades, prevención da violencia machista, tamén proxectos que promovan modelos de convivencia para mellorar o clima escolar, proxectos que promovan a inclusión para mellorar as necesidades dos alumnos ou con altas capacidades, con necesidades especiais, os que estén en risco de abandono escolar, tamén centros que teñan proxectos para reforzar as competencias lectoras e matemáticas e, por último, centros que teñan proxectos que teñan que ver coas prácticas de internacionalización, propostas para colaborar con centros de outros países europeos. Cambiando de asunto, Consellería de Presidencia, nas súas competencias en materia de mobilidade, hoxe demoslle o visto bo a destinar case 19 millóns de euros á contratación do servizo de transporte público adaptado para persoas con discapacidade ou dependencia. Vai ser un contrato de 3 anos, 19 millóns de euros. En total, saben que este servizo que se ven mantendo dende a Xunta de Galicia dende hai anos está destinado a aquelas persoas que teñan un grado de discapacidade ou que teñan dependencia, non poden viaxar debido a esa discapacidade ou esa dependencia no transporte ordinario, e para iso se pon a súa disposición este transporte adaptado que funciona todos os días do ano dende as 8 da mañán ata as 8 da tarde, baixo demanda a través de chamado ao teléfono 065. Estes 19 millóns de euros para un contrato de 3 anos supoñen un 60% de incremento respecto ao último contrato que está en vigor, que se celebrará no ano 2019, que fora prorrogado, por iso ahora facemos este novo contrato. Por que, de onde ven este aumento? Pois a parte da suba dos costes en xeral, tanto salarios das persoas que van a atender este servicio, como costes de transporte, combustibles. Tamén imos ampliar o número de vehículos disponibles, pasamos de 54 a 59 e, sobre todo, vai ampliarse o número de kilómetros que poden realizar estes vehículos, alrededor dun 25% máis de distancia, por lo tanto, de cobertura con este tipo de vehículos. E, por lo tanto, se produce esta subida por 19 millóns de euros, se licita para 3 anos o servizo de transporte adaptado. Cambiando de Consellería, Facenda, que é a Consellería responsable da Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, da Antega, e dentro dun proxecto que existe de colaboración entre 3 comunidades autónomas, Cataluña, Comunidade Valenciana e Galicia, para a creación dun centro transregional de innovación en materia de ciberseguridade. É un proxecto, xa digo, que abrangue a 3 comunidades autónomas, en total son 58 millóns de euros, dos cales a Galicia lle corresponden 19. Decía, ten que ver con ciberseguridade e nós, dentro dese proxecto xeral, vamos a liderar todo o que ten que ver coa ciberseguridade no transporte intelixente, nas novas modalidades de transporte, vehículo autónomo,
e todo o que se está desenvolvendo nese mundo bastante rapidamente. Pois, xa digo que son 19 millóns dentro dos 58, hoxe acordamos o primeiro investimento de 8,4 millóns desos 19 para poñer en marcha unha rede de laboratorios e centros de proba para avanzar, como decía, en materia de ciberseguridade aplicada aos sistemas de transporte inteligente. Como iu facelo? Pois a través da asinatura de convenios cunha serie de institucións que en Galicia se dedican a esta materia. Concretamente, o Instituto Tecnolóxico de Galicia, con sede na cidade da Coruña, a Universidade de Vigo, o CETAC, o Centro Tecnolóxico de Automoción, que está en Porriño, e o Centro de Telecomunicacións de Galicia, Gradiant, que tamén está en Vigo. O Instituto Tecnolóxico, con estes cartos que co convenio que se vai a asinar, que os aprobamos, vai poñer en marcha un laboratorio móvil para ir avaliando a ciberseguridade non todo o que ten que ver no espazo aéreo dos drons. A Universidade de Vigo vai investir na construción de unhas instalacións sobre a ciberseguridade das comunicacións 5G e 6G no transporte. O CETAG, todo relacionado con ciberseguridade en xeral no transporte do vehículo autónomo e, por último, Gradiant, investirá en un laboratorio para o desenvolvemento de novos produtos industriais ao servizo da ciberseguridade en transporte inteligente. Cambiando de consellería, dos acordos da Consellería de Mar, o primeiro nos levou a autorizar asinar un convenio coa Universidade de Santiago de Compostela para estudiar e avaliar e facer propostas respecto do impacto da contaminación mariña na produción de bivalvos. O convenio son 414.000 euros, que busca primeiro avaliar o impacto da contaminación química microbiana e como pode estar implicada na caída que se está producindo na produción de algúns bancos marisqueiros, especialmente nas rías da Arousa e de Pontevedra, e tamén elaborar un mapa sobre os principais contaminantes que existen ou podan existir no futuro e, por lo tanto, intentar avaliar e parar os posibles riscos. Xa digo, son 414.000 euros e todos os estudios e os dictámenes que ten que facer a Universidade de Santiago teñen que estar elaborados e ter os resultados antes do ano 2026. É dicir, durante todo o ano que ven. Outro acordo, decía que eran dos da Consellería de Mar, é o que permitiu que hoxe destináramos 2,2 millóns de euros ás axudas destinadas ás OPPs, Organizacións de Produtores Pesqueiros. Hai dúas liñas. Unha, seguir promovendo a creación destas OPPs, actualmente hai 8 de carácter autonómico en Galicia, e 3 nacionais e 2 transnacionais, por lo tanto, seguir creando promovendo que se cree esta figura que se amosou a súa utilidade para moitas cosas relacionadas co desenvolvemento pesqueiro. Por tanto, queremos que se sigan creando máis e, ao mesmo tempo, que estas OPPs que se creen elaboren plans de produción e comercialización dos produtos pesqueiros. Por tanto, 2,2 millóns de euros para seguir promocionando esta figura e o seu funcionamento. Seguimos en sector primario, medio rural, dous acordos. Un que ten que ver co que nos vai permitir destinar a 23.200 agricultores galegos 3 millóns de euros adicionais os que xa recibiron en base ás subvencións da Política Agraria Común, da PAC. A día de hoxe, as axudas directas, as axudas que están recibindo, ascenderon a 215 millóns de euros, 215 millóns de euros son o que se vai destinar en total con cargo a PAC. Xa recibiron 58,4 millóns de euros e o que facemos é darlle 3 millóns de euros adicionais, ese é o acordo de hoxe, os agricultores que xa recibiron estes 58,4 millóns de euros. Por lo tanto, contribuyen a completar a axuda básica á renda, que son o concepto polos que recibiron os 58,4 millóns de euros, e que esta cuantía adicional ven de outras partidas que ao final tiveron certa holgura, non foron destinadas á totalidade á finalidade, e o que facemos é engadilas a esta partida principal da axuda básica á renda. Isto faise cando o investimento noutros pagos directos á PAC foron menores dos inicialmente previstos, para que eses cartos inmediatamente poidan aproveitar tamén os agricultores e fan estas achegas adicionais, e foi a que os acordamos por 3 millóns de euros engadidos aos 58,4 xa percibidos e que forman parte dos 215 millóns de euros que vai importar o montante total nesta campaña da Política Agraria Común en Galicia.
Outro acordo da Consellería de Medio Rural ten que ver coa loita e as medidas paliativas que a Xunta de Galicia está facendo xunto cos gandeiros frente á enfermidade hemorráxica epizootica, a chamada EHE. Como saben, unha patoloxía infecciosa se contrae a través da picadura dun mosquito que foi detectada por primeira vez, pois non hai moito tempo, en setembro do ano 2023, hai un ano, e que, dende entón, foise estendendo está afectando cada vez a máis animais. Dende setembro de 2023 son casi 3.000 os animais afectados en máis de 1 millar de explotacións. Na actualidade hai notificados casos en 35 comarcas veterinarias galegas. Xa no ano 2023, cando apareceu a enfermedade en Galicia, habilitamos as primeiras axudas, indemnizacións por cada animal morto, e o que facemos hoxe, o que acordamos hoxe, lanzar unha nova liña de axudas, 5,4 millóns de euros, para axudar nas explotacións gandeiras galegas tanto a paliar as súas consecuencias como para previr a súa futura expansión. Por lo tanto, por unha banda, os gandeiros van recibir entre 400 e 1.600 euros por animal sacrificado por esta enfermidade e, ademais, van ter achegas, decía de previr a expansión de enfermedade, achegas para pagar os custos dos tratamentos veterinarios, vacinas, desinfectantes, todo o que contribuya a atallar esta enfermedade. Os costes serán 20 euros por animal ata un máximo de 4.000 euros por explotación gandeira. Por tanto, agora mesmo, Galicia é a comunidade que ten comprometidas as axudas máis cuantiosas para afrontar esta patoloxía animal e agora o que se trata, sobre todo, aparte de indemnizar as perdas, e intentar frenar o seu avance e, se é posible, a curación. Cambiamos de área, Consellería de Economía, un acordo que nos levou a darlle visto bo a primeira, este é un acordo, é unha primeira liña de axudas, a primeira vez que se instaura, para impulsar proxectos de gases renovables en Galicia. Son 2,3 millóns de euros que van permitir mobilizar 10 millóns de euros en total en 3 proxectos que van promocionar o uso de gases renovables, en concreto o hidróxeno. Se trata de producir 150 toneladas de hidróxeno verde ao ano, o cal equivale, entre outras moitas cousas, a evitar a emisión de máis de 1.300 toneladas de CO2 ao ano á atmósfera. Cales son os 3 proxectos que se van repartir estes 2,3 millóns de euros? Pois o primeiro, un proxecto que están promovendo conxuntamente no Polígono das Gándaras en Lugo, Norvento e Netlla. Se trata de xerar hidróxeno a partir dos excedentes enerxéticos do actual edificio de Norvento e este hidróxeno, se non o utilizan eles, será insertado na rede de gas que atravesa o Polígono das Gándaras. O segundo proxecto que se vai subvencionar é o proxecto de Tasgas Renovables SL, que está en Vila de Cruces. Van producir hidróxeno verde a través de a electrólise do auga e o obxectivo é producir este hidróxeno tanto para combustible de consumo interno como para tamén, igual que no caso anterior, insertar na rede os excedentes. E o último proxecto que se vai subvencionar é o proxecto de Ignis Energy Holdings na Coruña, que o que busca é producir e suministrar hidróxeno verde á planta de Resonac que existe na provincia da Coruña. Esta compañía está sustituindo progresivamente o gas que utiliza actualmente, o gas natural, por hidróxeno renovable. Por lo tanto, esta Ignis Energy Holdings se dedicará a esa tarea respecto a Resonac. Cambiando de consellería e de área, en materia de vivenda, un novo acordo, como traemos periódicamente o Consello da Xunta de Galicia, para cumprir nesta legislatura ese objetivo que xa coñecen de doblar o número de vivendas de promoción pública. Hoxe acordamos seguir ampliando a vivenda pública. Saben que o estamos concentrando especialmente, non só, pero especialmente nas cidades, e hoxe acordamos licitar a redacción de proxectos para construir 116 vivendas de promoción pública no polígono de Bertón, na cidade de Ferrol.
Esta licitación é casi 1 millón de euros, 915.000 euros, para redactar proxectos e facer 116 vivendas. No polígono de Bertón está previsto construir 369 vivendas. Agora xa están prácticamente todas en marcha. Hai 54 que xa teñen o proxecto adxudicado para empezar a construir inmediatamente. Hai semanas recordarán que aprobamos o mesmo acordo que traemos hoxe para 124 vivendas. Redactaros xa está en plena marcha a licitación da redacción de proxectos para 124 vivendas e hoxe acordamos tamén licitar a redacción de proxectos para outras 116, co obxectivo de chegar ás 369 vivendas de promoción pública no polígono de Bertón e ás 4.000 en toda Galicia cando remate a legislatura. Cambiando de consellería, penúltimo acordo, Consellería de Sanidade, e dentro de algo que cada vez ten máis importancia, ten que demandar a maior atención por parte dos sistemas de saúde pública. Estou falando da saúde mental. Saben que existe en Galicia o Plan Estratégico de Saúde Mental, 83 millóns de euros ha posto en marcha. Prácticamente estamos no último ano, era 2020-2024, e durante este tempo contratáronse a máis de 240 profesionais que non estaban traballando no ano 2020 na saúde mental. Creouse unha unidade de hospitalización de agudos infanto-juvenil no Álvaro Cunqueiro de Vigo e implantouse un programa para a prevención de suicidios en idade escolar. Pois ben, seguimos avanzando dentro deste plan no seu último ano e hoxe dimoslle o visto e proce a posta en marcha de 2 novas unidades de saúde mental, tanto para maiores como para xente nova, que dependerán da área sanitaria de Coruña, completamente do complexo hospitalario universitario da Coruña. A primeira, decía que eran 2, estará ubicada no Centro de Saúde do Ventorrillo, será unha unidade de psicoseriatría e atenderá a maiores de 65 anos con enfermidades mentais, trastornos afectivos, psicosis, demencias, e ademais estará centrada nos casos de especial complexidade e con risco de suicidio. Fará avaliacións neuropsicolóxicas, terapia individual ou grupal, obradoiros, e contará con un psiquiatra, un psicólogo, enfermeiro e traballador social. E o outro centro que se pon en marcha é no Avente e Lago, e será unha unidade de primeiros episodios de psicose para atender a xente máis nova, entre 18 e 40 anos, que tivesen xa un primeiro episodio, un primeiro brote psicótico. Os estudios amosan que entre os 15 e os 30 anos a persoas que padecen esta enfermidade mental é cando aparece o primeiro brote, somente na área de Coruña, para que se fagan unha idea, sursen 100 novos casos ao ano. Por lo tanto, o obxectivo é abordar nesta área esta patoloxía o antes posible para favorecer a maior recuperación e tamén esta unidade de primeiros episodios de psicose para persoas entre 18 e 40 anos contará con un psiquiatra, un psicólogo e un enfermeiro. E o último acordo que quería dar conta, será explicado máis polo miúdo polo Consello de Facenda, ten que ver co acordo que adoptamos hoxe respecto da aprobamos a conta xeral da Comunidade Autónoma de Galicia correspondente ao exercicio orzamentario do ano 2023. Agora xa digo, detallar ao Consello de Facenda máis polo miúdo, pero amosa datos que acreditan que Galicia cumpriu os obxectivos que tiñamos marcados en canto a déficit, en canto a débeda pública, están recollidos no orzamento e sin que se resentira o esforzo inversor nin a execución do orzamento. Galicia pechou o 2023 cun déficit do 0,18%, que son casi 3 décimas menos que no ano 2022. A taxa de endebedamento baixou máis dun punto, 1,1%. 16,1, a de 2022 era de 17,2. É a taxa de endebedamento máis baixa dende o ano 2012. E todo isto, como decía, sin que se resintan, as boas prácticas que a execución dun orzamento ben plantexado nunca debe esquecer. Por exemplo, seguimos sendo unha das comunidades que tarda menos tempo en pagar os provedores, en pagar as facturas, moi por debaixo da media do resto de comunidades autónomas e sin que os obxectivos respecto a investimento nin execución orzamentaria se resintan. Para que lles den unha idea, no último ano ascendeu o esforzo inversor, o que dedicamos a inversións no orzamento, casi 4 puntos respecto ao exercicio do ano 2022. Por lo tanto, son bons datos, acreditan a boa xestión orzamentaria e agardamos que nos orzamentos que xa nos atopamos en plena fase de elaboración e que serán, como sempre, aprobados, como sempre en Galicia,
nos últimos anos en tempo e forma e agardamos tamén facer un orzamento con sentidiño para poder, dentro de un ano, acreditar cifras tan destacables como as que agora vai explicar o Conselleiro de Facenda. Ola, bo día a todos. Pois, como acaba de indicar o presidente, o Consello da Xunta vende a aprobar a remisión ao Consello de Contas e ao Parlamento a conta xeral do ano 23, que un ano máis podemos salientar que se caracteriza pola estabilidade e o rigor no que se sustentan as nosas cifras, o noso desempeño fiscal. E inmediatamente será remitida por medios telemáticos ao Consello de Contas, que é un dos acordos de mellora que pactamos co Consello tamén para mellorar a elaboración da conta xeral. Os datos da conta xeral amosan que, como a execución dos orzamentos do ano pasado, cumpriron os seus obxectivos financeiros. No que atenxe a execución do orzamento de gastos, Galicia pechou o ano 23 cunha execución do orzamento do 99,6%, o que significou un gasto de 1.200 millóns de euros superior ao do exercicio anterior, ao ano 22. Galicia pechou o ano 23 tamén cun esforzo investidor, me refiro aos gastos de capital sobre o total de gasto non financeiro, do 17%, que supón 7 puntos máis que a media das comunidades autónomas, que están nun 10%, sendo a segunda comunidade que máis investiu en relación ao seu orzamento. Así, mentre o total dos gastos non financeiros de Galicia supón o 5,7% do total dos gastos das comunidades autónomas, os gastos de capital de Galicia acadan o 9,5% do total dos gastos de capital de todas as comunidades autónomas. Esta diferencia de porcentaxes, case o doble, indica ben as claras o esforzo investidor da nosa comunidade autónoma, que non é outro que o esforzo de crecemento no futuro. E que no que se refire aos ingresos, compre en primeiro lugar salientar como a execución de ingresos non financeiros sobre os previstos no orzamento acada un 99,9%. Así, nos impostos xestionados pola Comunidade Autónoma, recadamos no ano 23 616 millóns de euros. Compre tamén destacar no eido dos ingresos que, rematado o período 14-20, neste ano 23 remataba ese período de programación dos fondos europeos. Os fondos FEDER e Fondo Social Europeo, para entendernos, Galicia executou máis do 114% dos programas operativos sobre os que tiña competencia, sen perder, por tanto, ningún só euro para a nosa comunidade autónoma. Outra das magnitudes que permiten analizar a xestión orzamentaria e a sustentabilidade das finanzas públicas é o aforro bruto. O aforro bruto é a parte dos ingresos correntes que non se empregan financiar gasto corrente, senón que podemos reservar para financiar investimentos. Este indicador mostra que as finanzas galegas reservan en torno ao 9% dos seus ingresos correntes, máis de 1.000 millóns de euros, para financiar operacións de capital que contribúen á mellora económica de Galicia a medio prazo. Galicia pechou no ano 23 cun déficit, como dicía anteriormente o presidente, do 0,18% do noso PIB, cumprindo coas previsións do orzamento, que tiña un obxectivo dun 0,3%. Todos estes datos se suman ao xa coñecido de que no ano 23 a ratio débeda PIB de Galicia, que é a repercusión en que se concreta este déficit, baixa ata un 16,1%, o ratio máis baixo dende o ano 2012. Recordemos que a media das comunidades autónomas ten este ratio nun 22,2%. Na conta xeral tamén se pode apreciar como a nosa comunidade autónoma non só foi das comunidades que cumpriu de novo os obxectivos de déficit e débeda, senón que tamén é unha das comunidades que lidera o tempo de pago a provedores. En concreto, rematou o ano 23 cun período medio de pago de 14,82 días, fronte aos 27,87 de media das comunidades autónomas, o que confirma que Galicia pagou as súas facturas en case a metade de tempo que o conxunto das comunidades autónomas. Desta forma, a Xunta de Galicia, un exercicio máis, é quen de compatibilizar altos niveis de execución con grandes esforzos investidores e un pago áxil aos nosos provedores. En definitiva, a conta xeral do ano 23 amosa un ano máis unha xestión dos orzamentos rigorosa que cumpre o previsto e que achega certezas e confianza a cidadáns e a empresas.
Por último, tamén, dicir que este ano a conta se realiza de xeito telemático, como dicía, dándose a cumprimento a unha das recomendacións do Consello de Contas e que está previsto incluir sucesivas melloras na conta xeral do vindeiro exercicio, melloras na información suministrada en diferentes eidos, en especial no eido sanitario, e estánse a rematar os traballos para a aprobación do rexistro de entidades que tamén é un das recomendacións do Consello de Contas. Pola miña parte, nada máis. Eu quería preguntarlle, ao fío desta conta xeral da comunidade, se pode haber servicios públicos en risco se non se pecha pronto a nivel estatal un novo marco de financiamento autonómico. Sí, o financiamento autonómico, e tamén isto xa o ven remarcando nas últimas datas, porque está no debate político por motivos obvios, o presidente é unha das prioridades da nosa comunidade autónoma. É unha das prioridades porque vimos observando como hai cada vez unha diversencia maior entre os recursos que obtén España como país e os recursos que se asignan ao financiamento das comunidades autónomas. É certo que estes recursos incrementaron porque a inflación que vivimos os anos pasados, que agora xa se está moderando, está controlándose pouco a pouco, empurrou cara arriba a recadación tributaria, pero tamén pola contra aumentaron os gastos por este aumento dos prezos. Por iso para nós é unha prioridade para financiar de xeito suficiente os servicios públicos competencia da comunidade autónoma que se revise este sistema de financiamento, porque vemos que existe cada vez unha fenda maior entre os recursos que achega e as nosas necesidades de gasto, as necesidades que precisamos para prestar uns correctos servicios públicos autonómicos. E esta é a auténtica prioridade que temos hoxe en riba da mesa no que atinse ao financiamento. Xa en repetidas ocasións indicamos que non só avaliando o sobrecuste en avellentamento e dispersión, o sistema debería render uns 600 millóns de euros adicionais aos que rende a nosa comunidade autónoma. Por lo tanto, non estamos a falar de contías maiores, son contías que comenzaron sendo un pouco máis cativas en canto se aprobou o sistema, pero que foron aumentando ano tras ano e hoxe, moitos anos despois de ese ano 2009 no que comeza a funcionar o sistema, xa estamos a falar de contías importantes e, polo tanto, por eso reclamamos que se senten todas as comunidades autónomas coa Administración Xeral do Estado asiña para que poña en riba da mesa un novo modelo de financiamento que teña recursos suficientes e un reparto máis equitativo dos mesmos entre todas as comunidades autónomas en función do custe dos nosos servizos. Sí, conselleiro, en función do que acaba de dicir agora, era unha pregunta para o presidente, pero igual vostede me pode respostar ou igual despois o presidente. Dicía vostede que agora que cada vez é maior a diferencia e a maior a fenda entre as necesidades e as achegas. Como se pode conxugar eso con rebaixas fiscais como as que, por exemplo, onte defendía o presidente nunha entrevista con El Mundo? Parece que hai unha contradición entre... Non existe tal contradición, e o presidente explicou moi ben, o mesmo tamén voltou a explicar na radio. Unha cousa é o reparto dos recursos que hai entre todas as comunidades autónomas. Ese reparto realízase en condicións obxectivas en base ao que se chama recadación normativa, que é recadación sen as medidas tributarias de cada comunidade autónoma, e asigna a contía xusta, dixo o presidente esta mesma mañá, que lle corresponde a cada comunidade autónoma. E outra cousa é que unha vez que exista ese reparto equitativo entre as comunidades autónomas que reclamamos, que ti podías exercer o teu autogoberno e tomar, se estimas que convinte para a túa economía ou para os teus cidadáns, medidas rebaixas tributarias puntuais. Entón, unha cousa é o que reclamamos un sistema de financiamento equitativo e outra cousa é que ti podes exercer o teu autogoberno no eido tributario tamén, que para eso estamos aquí. O sistema de financiamento, Galicia vai seguir rexeitando a condonación da débeda, non? Galicia, perdón? Vai seguir rexeitando a condonación da débeda, en caso de que o Goberno propoña. Non que se rexeita a condonación da débeda, o que se rexeita é o plantexamento do Goberno. Para nós non é unha prioridade a condonación da débeda. A prioridade, acabo de dicilo, é o financiamento autonómico, un financiamento suficiente e equitativo.
Nos non gañamos nada coa condonación da débeda. Tamén expliquei hai uns días, xa dende o principio, cando vin en que consistía esta medida, por diferentes motivos, porque o deseño da medida non é equitativo nin beneficia a nosa comunidade autónoma, e porque todos os cidadáns temos unha cápita de débeda as nosas costas, unha parte ven da comunidade autónoma e outra parte ven da débeda que compartimos da débeda do Estado que compartimos entre os 48 millóns de españois. Entón, a débeda non desaparece ata que non se paga. O que está a pasar é que a débeda dunhas comunidades autónomas pasaría a ser débeda da Bolsa Común do Estado. E o que nos pasaría ás comunidades autónomas que tenemos menos endebedamento, como acabo de relatar agora cando indiquei como pechamos a nosa conta xeral, que estamos nun 16,1% de ratio débeda PIB, é que as menos endebedadas ímonos cargar con máis debedadas, máis endebedadas, porque, como dicía antes, a débeda non desaparece. O que pasa é que se mutualiza, pasa a ser débeda do Estado que se reparte entre todos os españoles. Por tanto, non nos beneficia en absoluto esta operación. Para a nosa prioridade é a reforma do sistema de financiamento. Eu quería preguntarlle cal serían os recursos que deixaría de ingresar a comunidade de non aprobarse a senda de consolidación fiscal nin o teito de gasto que propón o Goberno, que xa non saiu nunha anterior ocasión, pero parece que non vai ter apoios no Congreso. Gracias. De nada. Pois os recursos que deixaría non ten por que ser ningún. Me explico. O Goberno, se quere, pode actualizar as entregas do sistema de financiamento mediante un decreto lei, tal e como fixo este mesmo ano. E incluso, se fose dilixente e se de verdade tivese interese en axudar as comunidades autónomas, o faría no mesmo mes de xaneiro, unha vez que vexa que é incapaz de aprobar uns novos orzamentos xerais do Estado. Por lo tanto, as entregas a conta actualizadas, que supón uns 300 millóns de euros adicionais para o noso orzamento no ano 25, as podería actualizar por decreto lei. En canto ao obxectivo de endebedamento, que basicamente o que se está a referir, esta ofensiva que está realizando o Goberno para que se apoie a súa senda fiscal, nos estamos con unha proposta de equilibrio no orzamento, saberemos como presentamos finalmente. Eu non comparto a visión da ministra de que a alternativa sería aplicar un superávit dun 0,1%, porque eso non está recollido en ningún acordo validado polas Cortes Españolas, que é o que establece a Lei de Estabilidade Orzamentaria. Por lo tanto, para min non existe ningún problema agás que se actualice mediante Real Decreto as entregas a conta. Un momento que no hay boli aquí. Muy bien, vamos a la... A primeira é referida a unha entrevista que deu a líder da oposición Ana Pontón este domingo na cadena SER, que di que esa comisión de investigación que se vai poñer en marcha no Parlamento, que hai que aclarar 15 anos de chanchullos do Partido Popular. Eu non sei se vai apostar por acotar a temática ou o prazo de contratos a investigar. E, por outra banda, sobre a reunión que mantivo o venres en Moncloa co presidente do Goberno, desde distintos sectores tildas esa reunión de fracaso ou de decepción. En todo caso, quería saber se xa ten data ou pode confirmar a data na que vai a comparecer no Parlamento para dar conta dos resultados desa xuntanza. Gracias. Sí, mire, o primeiro, esas declaracións da portavoz de BNG, pois, amosan ben as claras. Eu, a verdade, que tiña dúbidas para que acordaron que se constituíra esta comisión de investigación, se era para
pagarlle o apoio ao Partido Socialista durante a campaña das autonómicas, que ao final non lles valeu para moito, se é para acallar voces internas do BNG, que supoño que haberá cuestionando algunhas cousas que están pasando e o futuro de alguna, o seu futuro probablemente non o sei, ao final é que non está claro contra quen van e non saben de que vai esta comisión de investigación e ahora se encontran con estes problemas de decir, no, é en xeral para todo. Falouse o tema dos sobrecustos do Cunqueiro, despois falouse da contratación en pandemia. Ahora resulta que para falar de todo, cando non se teñen as cousas claras, pois ao final se fan este tipo de declaracións. Por lo tanto, eu o dixen dende o principio, animeina, poden está nas atas do Parlamento a dar o paso de crear esta comisión de investigación para aclarar as cousas que decía que quería aclarar. Ora, non se sabe moi ben. Se sabe que para facer a oposición contra o Feijóo do ano 2012, do 2009, pero estamos no ano 2024, só houve eleccións e se se quere facer unha comisión sobre algo concreto, están no seu dereito. Se o que se quere é falar en xeral de calquera cousa, porque en realidad non saben de que falar, creo que as comisións, sinceramente, non son para iso, pero agora se abrirá o plan de traballo e espero que quede ao final, que sexa unha comisión útil. E se se vai falar sobre un asunto con total tranquilidade, para amosar que todo o que vimos defendendo e dicindo respecto o axeitado proceder da Xunta é certo, o que hai que facer é acotar de que se quere falar e a partir de aí falar sin ningún tipo de cortapisas nin límites. Cando non se sabe moi ben, pois empezan a decir estas cousas xeralistas que non concretan absolutamente nada. E respecto á ata de comparecencia, bueno, pois será vai ser en breve, non vou tardar moito, entenderán que acabo de ter a reunión e, polo tanto, no Parlamento, bueno, xa hai sesión de control esta semana, eu vou sempre a sesións de control, non fago como presidente do Goberno, por tanto, aí terá a ocasión de preguntar, despois, total tranquilidade, tamén comparecerei para falar non só do que foi a reunión do venres, que, por desgracia, xa me gustaría a mí que fora doutro xeito, con outros resultados. Non hai moito que explicar respecto do trato a Galicia, respecto ás propostas, sí, por suposto, pero, por suposto, que no Parlamento tamén darei esa explicacións e non tardarei moito. Bos días. Con respecto a esa xuntanza do venres, eu quería saber que vai facer agora Galicia para garantir que se cumpran esas propostas que se puxeron sobre a mesa. E, en segundo lugar, quería tamén saber como lle afectaría a Galicia en caso de que non se conseguisen sacar adiante os presupostos xerais do Estado, que Pedro Sánchez non conseguise sacar adiante esos orzamentos. Bueno, efectivamente, eu dicía que contrariamente ao que sucedeu hai 2 anos, que en algunha cuestión o presidente non foi tasante, por exemplo, respecto á competencia na ordenación do litoral, xa sabemos como acabou a historia, esta vez non hubo negativa a nada, ahora tampouco hubo afirmación, salvo a constituir a Comisión Mixta de Transferencias inmediatamente, para traspasarnos os medios de xestión do litoral. Faltaría máis, despois de terlle dito un hora antes o Lendakari que en 4 meses tiña unha competencia que nin siquiera iniciaron o traspaso, faltaría máis que nos dixera nos outra cousa. Iso foi o único contido concreto e, polo menos, dou por suposto, polo tanto, dou por suposto que, se non esta semana, na semana que ven, se active esa comisión que levamos pedindo 3 meses despois da sentencia do Constitucional. Respecto do resto, como dixo o ministro de Política Territorial, que o que iba a facer respecto á documentación creo que concreta, con unha exposición do que estábamos solicitando, do estado de cada cuestión, e unha petición de acción conxunta entre a Xunta de Galicia e o Goberno, dixo que lle iba a pasar aos correspondentes ministerios, inmediatamente cada consellería poñerase en contacto co ministerio correspondente en función da materia do que se reclamaba naquel documento para empezar a tratar cada cuestión e poder chegar a acordos fructíferos para Galicia. Creo que é o que nos corresponde facer. Supoño que un goberno responsable, se o goberno da nación o quere ser, o que ten que facer é poñerse a traballar coa Xunta de Galicia neses asuntos. Xa digo, eu non tive unha sola concreción, o presidente escoitou, nalgún caso de súa opinión e noutras nin eso, polo tanto, nós seguiremos traballando, perseverando, fiscalizando e dando conta de se Galicia é atendido ou non. As miñas esperanzas, vista a atitude do presidente do Goberno, non teño moitas, pero a miña obriga é seguir reclamando
conseguir resultados. Ahora sí, tamén é certo que para conseguir resultados isto depende de dúas partes. Unha que reclama e ofrece colaboración á Xunta de Galicia e a outra que ten que corresponder pois intentando chegar a resultados conxuntos. Nós imos intentar que siga sendo así. E outra pregunta eran dúas preguntas. Sí, bueno, acabo de explicar o Consello de Facenda, que esta interpretación, primeiro, esta chantaxe, que ao final o é, dice, sin ningún tipo de negociación, sin ningún tipo de diálogo, agora tedesme que aprobar os presupostos un grupo político mayoritario no Congreso co que nunca se intentou falar nin acordar nada, salvo cando se ven moi apurados, resulta que hai que aprobar isto. Por lo tanto, quen ten a obriga de presentar uns orzamentos e conseguir as maiorías é quen tería que estar dialogando con outros grupos políticos que, en teoría, lle dan o seu apoio regularmente para conseguir aprobar o acordo máis importante que son os orzamentos. Como, xa vimos o resultado esta fin de semana, o viaxe a Bélxica e todo o que supuso, agora resulta que se pon esta situación, este ultimátum, de que tedes que aprobarlo porque senón se darán estas consecuencias. Non, é certo, acaba de decirlo o Consello de Facenda. Hai mecanismos para que as comunidades autónomas, e ademais de xeito casi inmediato, poidamos acceder aos fondos que nos corresponden. É certo que o mellor sería ter un orzamento, pero aprobalo é responsabilidade de quen o plantexa. Si non, o que non se pode é facer recaer todo ese peso nas comunidades autónomas e decirlles nunha especie de chantaxe política barra orzamentaria que entón non imos ter nada ou imos perdernos moitísimas cousas porque hai mecanismos. Decía o presidente do goberno, os seus ministros, un día di unha cousa, outra, un día se non hai orzamentos as comunidades autónomas non teremos transferencias e outro, os orzamentos non son necesarios e se pode gobernar perfectamente sin ter eses orzamentos. Que se aclaren, eu lles digo que teñen instrumentos legais, e o saben de sobra, para facer as transferencias correspondentes prácticamente dende o primeiro día. Bos días, presidente. Sobre a reunión do Benres, quería preguntarlle se despois dela chamou no Alberto Núñez Feijóo algún dirixente autonómico nacional do PP ou algún dirixente do PSOE pois para preguntarlle como foi e para trazar un pouco a estrategia de futuro, cara que vai a rolda de contactos vai seguir. E logo preguntarle tamén polas declaracións de onte de Ana Pontón que dicían que se o goberno financia a planta de Altri pois podería quitarlle o apoio, despois de que Pedro Sánchez non se negara directamente a dar ese financiamento. Quería ver como valora. Gracias. Bueno, primeiro, pois mire, falei co presidente da Junta de Andalucía que tiña interés lóxico en saber como fora a reunión despois da rolda de prensa. El iba despois e intercambiamos unha serie de impresións, chamoume para intercambiar esas impresións, o cal é absolutamente lóxico. E falei tamén pola tarde, pois efectivamente, co presidente do Partido Popular, con Alberto Núñez Feijóo, para trasladarlle as miñas impresións sobre a reunión. E foron as dúas persoas do ámbito político coas que falei sobre este asunto. Certo é que non tuven máis chamadas, lóxicamente hoxe no Consello da Xunta de Galicia, expliquei ao Goberno da Xunta de Galicia esta reunión, pero se me pregunta se de algún outro partido político houve interés en saber como foi, teño que decir que non. Houve valoracións casi antes de escoitar o que eu tiña que decir, houve valoracións a priori, durante e posteriori. Teño clarísimo tamén eu que faga o que faga, os partidos da oposición en Galicia, por desgracia, para construir non están moito, por lo menos últimamente. E respecto a outra pregunta, perdón, que teño aquí varias apuntadas, era, respecto ás declaracións da portavoz do BNG. Bueno, unha mostra máis do rigor. Eu volvo a recordar, ata as eleccións autonómicas, incluído votación no Parlamento, o BNG estaba a favor da instalación de Altri e toda a documentación xa se coñecía. Cambiou, de repente, a súa actitude radicalmente e agora chega un momento, iso tamén é a visión da estabilidade dos pactos e do Estado que ten o BNG. Si neste asunto concreto, porque así o decidiron, o Goberno do Estado non fai o que era portavoz do BNG, pois todos eses pactos os que chegaron, de repente, xa non existen e se retira o apoio. Teño que dicir que efectos prácticos tería poucos. Eu volvo a decir que todos eses acordos, algún yo recordei na reunión a Pedro Sánchez, que era un acordo de investidura co BNG, bueno, pois nada. Cheguei a preguntar a Pedro Sánchez na reunión que iba a facer o Partido Socialista cando se votara no Congreso o traspaso da AP9.
non me contestou, o cal é bastante intranquilizador. Falelle tamén do compromiso en campaña do seu portavoz respecto á gratuidade da AP9. Non dixo unha palabra. Falei tamén das rebaixas no peaxe que está no pacto de investidura que non se fixeron efectivas, todo o contrario. Óscar Puente dixo que non había cartos para facer iso. Tampouco contestou. Por lo tanto, eu, sinceramente, nunha reunión man a man, me deu a impresión de que os pactos acadados co BNG e mesmo o peso do BNG respecto á gobernabilidade en España teñen a importancia que teñen, pero por se acaso tuvera algunha, a portavoz de BNG se encarga de quitarlle toda facendo estas amenazas por asuntos concretos que, ademais, unha vez máis, volven a demostrar unha absoluta falta de respeto por o labor que están facendo os técnicos da Xunta na tramitación deste expediente. Boa tarde, presidente. Despois da reunión do venres, na comparecencia do ministro de Política Territorial, el dixo que a cuestión da quita da débeda iba a levala ao Consello de Política Fiscal e Financiera. Entón, a miña pregunta é, aí a Xunta seguirá mantendo aí a mesma posición que agora, a pesar de que haxa comunidades gobernadas polo PP que poidan ser partidarias de si pedir a quita? Grazas. Bueno, primeiro saberemos, porque por ahora só hubo 3 comunidades nesta rolda de reunión. Saberemos a actitude do resto das comunidades. Eso é o primeiro. E o segundo, eu decía na rolda de prensa, despois da reunión, a mí o presidente do goberno non me fixo ninguna proposta, nin sobre quita de débeda, nin sobre financiamento. Díxome que era compatible facer acordos singulares con facer acordos globais. Eu entendo, e creo que todo o mundo entende que non. Tamén me dixo que no Consello de Política Fiscal e Financiera que se podían falar moitas cousas. Non sei se quere falar disto. Se quere falar, desde logo, a resposta de Galicia vai ser a mesma. Galicia ten un déficit inicial de financiamento alrededor de 700 millóns de euros, que é o que o sistema tiña que asignarnos para sufragar o coste efectivo da prestación de servicios en Galicia e non nos está prestando. Esas son as necesidades financieras de Galicia. Esas son as que non quere tratar Pedro Sánchez e por eso non quere reunirnos. Unha condonación de débeda, primeiro, non supón, e isto hai que dicilo moitas veces, que a débeda desaparece, sino que se comparte entre todos, non só a débeda galega, sino a débeda de outras comunidades que están moito máis endebedadas que nós e que tamén pasarían a ser asumidas polos galegos. Por tanto, canto peor se tivera feito, canto máis endebedamento tivera incorrido unha comunidade autónoma, resulta que sale premiada porque se mutualiza e todos temos que soportar esas débedas. E despois, o único que deixaría de pagar a comunidade autónoma son os intereses dunha débeda que non desaparece. E, polo tanto, se facemos a transposición da proposta que se lle fixo a Cataluña, comunidade moito máis endebedada e, polo tanto, afogada polos intereses e que, polo tanto, necesita iso. Por eso se nos ofrece aos demais, se non estou seguro de que nos ofrecería, o aforro de Galicia podería ser, se é o 20% da deuda do Fondo de Suficiencia, que é a débeda pública que temos, pois estamos falando de 2-3 millóns de euros o ano. Se for o 20%, se for o 100%, 18 millóns de euros o ano. Oiga, eu non desprecio ningún millón, pero os problemas de financiamento de Galicia non se arranxan nin se dan por solucionados dicindo que aceptamos unha condonación de débeda. O que queremos é sentarnos, primeiro, os presidentes para sentar as bases, declaración de Santiago é perfectamente válida, e despois no Consello de Política Fiscal, por ese orden, é falar de como mínimo os 700 millóns de euros a maiores que Galicia necesita e que poría en riba da mesa. Aí está o que da cuestión e comprenderán que intentando legitimar o acordo respecto da quita o que chegou Pedro Sánchez co independentismo catalán, a nos eso sírvenos de moi pouco. Sí, hola, bons días. Quería preguntar porque fai uns meses, antes das municipais, renunciaba a súa acta o que era o líder do PP na Illa da Arousa, Matías Cañón, por unha denuncia de violencia de xénero, e agora parece que este edil non adscrito volve ás filas do PP para encabezar as filas outra vez do Partido Popular. E, sin embargo, acabamos de saber que acaba de renunciar un edil en Ribadavia precisamente por un caso de violencia de xénero. Quería preguntarlle por que nun caso si se acepta a renuncia e no outro non e se reincorpora a unha persoa que foi acusado de violencia de xénero. Simplemente por saber por que hai esa doble vara de medir neses dous casos. Unha segunda pregunta é, acaba de haber un pacto entre o Partido Popular e o Bloque, vostede aquí acaba de criticar bastante a líder do Bloque, en Muxía, para un cambio de goberno. Quería saber se
hai posibilidade de que existan máis pactos entre o Partido Popular e o Bloque en distintos concellos galegos. E unha terceira é, vostede falaba hai unhas semanas aquí neste Consello da Xunta, nesta roda de prensa, perdón, posterior ao Consello da Xunta, que as manifestacións contra Altri estaban politizadas, principalmente polo Bloque. Quería preguntar se, primeiro, se o Partido Popular de Galicia vai apoiar as manifestacións contra a lei de financiamento autonómico, xa algúns líderes do seu partido, presidentes autonómicos, dixeron que van a sair á rúa, e se, no caso de que Galicia apoie esas manifestacións, non son políticas, posto que están convocadas por un partido político, ademais, en distintas comunidades autónomas. Gracias. Sí, eran tres preguntas, non? A ver si... Bueno, a primeira, mire, non sei se son exactamente casos equiparables e ao final son decisións persoais. Tampouco sei o nivel de incorporación do candidato na illa. O que sei, o máis recente, foi que hubo esa renuncia en Ribadavia, ao final unha renuncia persoal e, polo tanto, a aceptamos baseada nun caso que creo que procedía. Respecto á posibilidade de pactos entre PP e BNG, bueno, xa veremos esta moción. O seu Partido Popular da provincia da Coruña fará unha valoración respecto a este asunto. En todo caso, si se produciran eses pactos aquí ou noutro lugar, quen tería que poñerse moi nervioso é o BNG e supoño que o Partido Socialista, esa especie de cordón sanitario donde o único que importa é que non goberne o Partido Popular nin forme parte de gobernos en ningún caso. Por tanto, ese tipo de pactos nos dixemos sempre que para conformar maiorías non nos pechamos a nada. Os do cordón sanitario son outros e supoño que se isto se repetira ou mesmo se isto se consumara, que xa digo, o Partido Popular da provincia de Coruña fará esta tarde unha valoración, quen se poñería moi nerviosos porque se lle caen todos eses principios inamovibles que proclamaban son tanto o Partido Socialista como o BNG. Respecto á terceira pregunta, mire, que unha manifestación, se hai un partido político que apoia, que, por tanto, está de acordo e contribuye ao éxito da manifestación, iso quere dicir que está politizada. Non ten por que ser necesariamente malo. Eu o que denunciaba e sigo denunciando que manifestacións donde supostamente só se basean en motivos obxectivos de preservación do medio ambiente, de sostenibilidade, de posibles persuicios, este un partido político por detrás alentándoa e non recoñecendo que o fai tamén polo seu interese político. Eso é o que sucedeu respecto á manifestación de Altri, insisto, respetando os que poideran ir de boa fe porque poden pensar que esa industria non cumpre os parámetros, que xa digo é o que estamos avaliando, pero poden pensar que non a queren por esas razóns e se manifestan legítimamente. Pero un partido político que por interés político fora desas circunstancias se está alentando, eso é o que sucedía e eso é o que o BNG non quería recoñecer. Si o Partido Popular apoia manifestacións contra estas desigualdades no financiamento letais para Galicia, eu creo que non é que non o neguemos, é que temos que decir que por defender a Galicia o estamos facendo e é necesario. Esa é a enorme diferencia. A instigación vergonzante ou decilo ben as claras e decir que o que hai que facer, que é o que faríamos nós no caso que vostede di. Xa sei que rompemos un costume non pechando Xurxo, pero hoxe di vostede nunha entrevista que descoñece se Giorgia Meloni é de ultradereita, pese a que mantén unhas posturas sobre a inmigración que en España, ademais, que defende vos, e di tamén que hai cousas que está facendo ben. Quería saber se me podía puntualizar algunhas cousas que entende que está facendo ben Meloni, e non sei se en relación a isto, agora que moita xente ten a ollada posta en Monterroso, onde están levando a cabo unhas accións que parecen ser un exemplo en canto a acollida de inmigrantes, que lle parece que o alcalde da localidade nunca apareza neses actos de acollida que se están a celebrar. Graciñas. Mire, empezo pola segunda pregunta, respecto a se o alcalde de Monterroso aparece ou non aparece, cousa que descoñecía, creo que é unha pregunta que hai que facela él. Se o alcalde de Monterroso non ten feito ningunha manifestación que, desde logo, a mí non me consta, nin de carácter xenófobo, nin de oposición frontal a esa presencia, e está colaborando desde o punto de vista municipal, creo que iso é que hai que pedirlle, con independencia de que aparezca ou non aparezca en actos públicos concretos. E respecto á primeira pregunta, centrando tamén neste tema, eu que dixen, o sigo mantendo, é que o que me gusta respecto da primeira ministra italiana é que ten unha política migratoria. Outra cousa, e creo que decía tamén nesa entrevista,
e que as medidas concretas me gusten máis ou menos ou pense que non son de aplicación en España. Pero tiña un problema respecto da migración importante respecto da afluencia e distribución de todas esas persoas e abordou dende o goberno da nación italiana neste caso, unha política de migración. Xa non entro a discutir as medidas concretas. Algúns din, no, estas non son de aplicación en España, non se podían aplicar. Habería que, a mí, si o goberno tuvera un plan de migración e o discutira coas comunidades autónomas, benvidos esas, é o que estamos pedindo. O que sucede é que non hai ningún fora de manifestacións contradictorias que fai o presidente do goberno, un día di unha cosa nun país, o día seguinte no país do lado totalmente o contrario. Eso é o que nos ten absolutamente desconcertados e simplemente sendo receptores desas persoas que veñen sin ningún criterio por parte agora mismo do noso goberno. Eu o que aplaudo son gobernos con independencia das medidas e que non entro en suicialas, tampouco os coñezo tanto, pero me consta que ten unha política migratoria e creo que como nación debemos tela sempre. E despois, mire, me terán escoitado moitas veces decir o que opino, pensar que é moi bo para Galicia que partidos de extrema dereita, xa me gustaría que tamén de extrema esquerda, non teñan presencia política en Galicia. Pero isto de decir que con algúns non hai ningún problema e co outro lado non se pode ni mirar e non se pode legitimar ningún tipo de pacto con ningún partido dos que non lle gustan a determinados aspectos políticos, eso nunca me toparán de acordo, a pesar de celebrar moito que Vox non teña presencia en Galicia. Moi ben, moitas gracias.